Sí, buenos días. Comparecemos como todos os meses para dar conta da evolución do mercado laboral galego no que se refire ao paro rexistrado e tamén ás afiliacións. Eu daría dúas mensaxes trascendentes para ver cal é o dinamismo nestes momentos do mercado laboral galego. O primeiro é mínimo histórico no paro rexistrado en Galicia con 107.254 parados. É a primeira vez en toda a serie histórica que baixamos dos 110.000 parados. Só neste último mes, preto de 4.400 persoas deixaron de formar parte desa lista. E máximo histórico de afiliacións, con 1.102.651 afiliacións. E tamén a primeira vez que en Galicia pasamos a cifra de 1.100.000 afiliacións. Eu creo que son datos moi relevantes, e, se me permiten tamén, por concretar algunha cuestión que ten que ver tamén con esa evolución a medio e longo prazo, sinalar que Galicia é a comunidade autónoma na que máis baixa o paro en términos porcentuais no último ano, en concreto un 9,06%, 3 puntos por riba da media nacional. E tamén neste último ano creamos preto de 18.000 afiliacións novas, o cual nos sitúa pois tamén nun moi bo término, se nos referimos a este último mes, pois creamos ou fixemos afiliacións por riba da media nacional, 0,70 en Galicia fronte aos 0,35 no conxunto nacional. Creo que, ademais, tamén é importante reflectir que este bo comportamento é transversal nas 4 provincias, nas 7 cidades e, sobre todo, tamén nos colectivos, pois dixéramos, prioritarios, que tamén están en cifras mínimas históricas, tanto os menores de 30 anos como tamén as mulleres ou os desempregados de longa duración no que se refire ao paro rexistrado. En definitiva, felicitar a traballadores e empresas neste comportamento tan dinámico do noso mercado laboral e trasladar que por parte da Xunta de Galicia seguimos aplicando as medidas que permitan manter ese dinamismo e que permitan un mercado laboral inclusivo e ademais que xere emprego de calidade como se está a producir nestes momentos.